Canta, canta, que eso para que se quede. Mira esa viña de tierra, es bonita. No hay que me faja una foto. Ahí vaya Belino, cargándome o carro. Xa me escapa, vai carjao. De moito. Os camiños levamos na primeira etapa un 70% do camiño, que é precioso destes camiños. Que sempre andan dicindo que é asfalto, pois non é asfalto. Eso dijo eu, que veño por él. Todo o día mallando. Pero agora, a etapa esta do final, está nos deixando, pero ben, ben, ben. Ben enganchado. Non hai que me faja unha foto. Acabamos de subir, de pasar quilómetros e quilómetros de adoquíns. E agora esta calzada romana que nos tocou, pero fuerte, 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 dura ademais. Para arriba e para arriba. E agora que dixa, esa cosera é cantar. Aí te, veña. Despois das pedras cara arriba, agora temos as pedras cara abaixo. Un camiño estreitiño. Vai con cuidado, vai con cuidado, que si non me cago en Dios. O lombo. A ver que me chamo a ambulancia, dijo. Estou aquí no medio do monte. E aí que falta por aí abaixo. Non é que me faja unha foto. Andamos a atravesar vías do tren que están abandonadas. Bueno, estes ainda boa que teñen agua. Este río. Hasta ahora vinimos, estaban secos, secos. Para que vexas que cando se dixo que trouxera o traxe de baño era por algo. Que non teníamos tempo. Aquí mira que río máis chunguiño. Que gana xa, xa me bañaba aquí. Se tuvera aquí a cama ao lado. Marceliños. A ver que foi a ver a iglesia lá. Dentro do museo do oeste. Ponte precioso, arriba e para baixo. Sí, señor. Parece Ponte Maceira, pero
bonita, bonita. Cada recucho que damos es más bonito todavía. Hoy me gusta esta etapa. Parece esa Galiza, pero... Yo ya estuve arriba. A mitad. Ahí, venga bailino ahí, metiendo yo motor. Ay, ay. No era todo chan, planillo, planillo. Es todo carretera. Sí. Quiero coger la carretera. Pues mira ainda que va para arriba. No hay que me faja una foto. Tenemos que tener cuidado que nos puedan coger los coches. Sí. Estamos llegando ao Porriño. E aquí está un gran amigo que me veu acompañar a o camiño. Para eles, é máis ver isto. Aquí non hai coches ningún, non é como me teñen contando a mim, eh? Aquí foi moi duro estas etapas. Agora, estamos indo ao Porriño. Foi un placer. Hasta outro momento. Depois da Malleira, uma etapa cojonuda. Con... ten de todo, pero dura, dura, ¿eh? Como hay jodida. Ya estamos no Miño, vimos la fortaleza y ahora vimos a Tui. Casi acabouse, falta pouco. Xa estamos aquí en Tui. En Tui. Grande catedral de San Telmo. Agora xa está feito desde Fátima. Faltan agora 100 km para casa. Sente algo. Acabouse. E acabouse, a ver se mañan chegamos a Lalo. Esta na frente. Esta que ven de frente agora. Leño al cuerpo. Mira, duda de cojones. Bueno. Hola. Suba ahora. Para que veáis que tengo mucho asfalto. Vimos bordeando os ríos. A pouco máis rompo o cambio. Un sendeiro moi bonito. Moi bonito. É moi tau, é moi tetroito neste río. Aquí sí que vale a pena vir pescar. Mira que pasada a Alameda. Ten arregladiño todo. Gracias, hasta luego. Ya empezamos de mañana. Leño a cuerpo, tejido, hecho que hay. É unha ponte bonita, bonita, tamén.
Bueno, vamos. Ponte Sampaio. Vamos.